hai unha cousa, é a dor e a felicidade están no mesmo sitio. Eu vexo así, daquela, se ti escapas da dor, tamén escapas da felicidade. A felicidade, ou a veces ese, joder, que ben estou, non? Que etapa tan boa estou vivindo. Ti tamén sabes o boa que é, un pouco, porque a podes comparar coas etapas que non foron boas. E isto, por exemplo, tamén é celebrar a vida. É honrar a existencia. Honrar eses tempos que non foron tan bons, honrarte a ti. A ti do pasado, que tivo que enfrontar a dor, que seguiu andando e que hoxe está ben. Hoxe está moito mellor. E celebrar esa vida, porque vai haber máis dor. Porque xa digo, dor e felicidade están no mesmo sitio. E témola que querer como é. Eu creo que quen escapa da dor, desa dor fonda, tamén está escapando da felicidade. Porque por non arriscarme a unha dor fonda, non abrazo esa plenitude que é puntual. A felicidade non dura nin un día inteiro. Precisamente a felicidade é unha sensación de que todo está ben. Unha cousa que ten a felicidade, para min, que tamén ten un punto de aceptación, que é aceptar que hai cousas que escapan ao teu control, darlles importancia, ser consciente de que poden pasar, que podes enfermar, que podes perder unha persoa que queres, que podes perder a túa estabilidade económica, non? Para ir tamén naquilo que é superficial, pero nin tan superficial, porque é supervivencia. É ser consciente de que isto está aí e pode pasar, e darlle moita importancia, pero só para celebrar a vida, para desfrutar este bo momento. E aceptar que momentos peores virán. E a esperanza e esa confianza en que cando cheguen eses tempos peores, vou ser quen de vivilos e afrontalos. E eu digo por min que estes anos tan malos, en moitos momentos sentín a realización persoal. Porque a realización persoal, cando estás nun momento duro da tua vida, faz pequenos avances ou consigues algo, iso é realización persoal. A realización persoal non é que todo che vaia ben, é que dentro das túas circunstancias ti te vexas tan humana que podes afrontalo, é que o vives. Eu, por exemplo, estando mal, lembro ir, ao mellor, a unha ruada, ou, pois veña, hai ruada en Oza, vou. Estar mal e dicir, vou ir hoxe, porque eu agora marcho para aló, eu non vou arreglar a vida agora en 3 ou 4 horas, e vou ir desfrutar. Vou aí ca miña xente, se lle boto un baile, boto, e se non teño gana de bailar, pois boto un conto, e a min iso producíame esa realización persoal. De dicir, tía, és brava, és forte, és unha persoa que enfronta a vida con sosego, con realismo, e agora estás aquí hai xente que che quere ben, que te aprecian, xente que ti queres e aprecias. E a realización persoal a veces é tan sinxelo como iso. E ti estás pasando malos momentos e sintes plenitude. E celebras a vida. E sabes que mañá
todos os teus problemas siguen aí, sí? Pero ti celebras a vida, porque vas poder afrontalos, que non sempre solucionalos, pero poñerte de cara a eles e dicir, pois, estou viva e hai que lle dar. Iso é celebrar a vida. E honrar a túa existencia, para min, eu teño máis relacionado cos momentos bons, como agora, nos que te podes permitir, porque non estás enfrontando todos os días dificultades, a veces cousas internas túas, e daquela ti honras a persoa que naqueles tempos só sacou a forza para loitar, tamén para se divertir, para estar, para manter aí, non? Manter o tipo, esta maneira de dicilo, e o mellor agora podeste permitir dicir esta persoa estivo aí loitando a veces consigo mesma e fíxoo ben, e tivo forza, sí.